Ola a todos e a todas, eu son Antía Veiga, teño 15 anos e a miña paixón dende que era moi pequeniña é o fútbol. Levo practicando este deporte desde que tiña uns 3-4 anos. Xoguei sempre no equipo do meu pobo, o Bertamiráns, e desde o ano pasado xogo na canteira do Deportivo en Coruña. Tamén vou convocada ca selección galega e últimamente estou indo tamén ca selección nacional da miña idade. Convídovos a todos os mozos e mozas de Ames a participar no reto dos 21 días falando galego. Penso que é un reto fenomenal, xa que penso que temos que cuidar esta lingua tan fermosa que temos a sorte de ter. Así que moito ánimo a todos vos. Eu confío en vos en que ides sacar este reto adiante, así que moita forza, moito ánimo e un saúdo a todo o concello.